poema que para mí define moitísimo a personalidade de Rosalía. Ainda que vos quero decir que Rosalía non está todo dito. Rosalía, canto máis afondamos nela, canto máis haremos, canto máis buscamos algo novo, sempre o atopamos, porque Rosalía non defrauda. Bueno, a parte que a mí me toca, de que non xime, pois di así. Luz e progreso en todas partes, pero as dudas nos corazóns. E bágoas que un non sabe por que corren, e dores que un non sabe por que son. Outro cantar, din, cansados deste estribilo os que chegando van. Nunha nova fornada e que andan cegos buscando o que ainda non hai. Retrovos, sempre oculto preguntando, que mudo nada vos di. Buscade a fe que se perde unha duda e deixade de seguir. Hai seres tamén perdidos, por unha e outra senda van e ven, sin que sepan, coitados, porque andan sin paz, sin rumbo e sin fe. Invitamos a María Cordado, representante da Agrupación Estudiva de Camouco. Teño que agradecerle fondamente a María que lea esta poesía que lle asignamos sin coñecer, que ten unha experiencia persoal que se reflicte moi ben neste poema. Un aplauso para ela. Xoia, eran claros os días, risoñas as mañanas, e era a tristeza súa negra como orfandad. Íñase a amañecida, tornaba coa serán, mas que fora un liñera, ninguén yo iña a esculcar. Tomou un día leve camiño do real, como naide esperaba, ela non tornou máis. O cabo dos tres días, botou na fora o mar, e ali, onde o corvo pousa, xoia enterrada está. De fin soia a miña tea, sembrei soia o meu naval, soia vou por leño monte, soia a beso arder no lar. Nin na fonte, nin no prado, así morra coa carás, e non ha de vir a vencerme, el se me pousará. Que tristeza, o vento soa, tanto brillo o seu compás, ferve o pope, mais no caldo, soña te hei desear. Cala rula, os teus arrulos, ganas de morrer me dan, cala grilo que se canta sinto negras soidas. O meu amigo perdeuse, ninguén sabe en onde vai. Andorinha que pasaxe, con ela as ondas do mar. Andorinha, boa boa, ven e dime en onde está. Unha vez tive un cravo cravado no corazón, e eu non me acordo xa se era aquel cravo de ouro, de ferro ou de amor. Soy o sei que me fixo un mal tan fondo que tanto me atormentou que eu un día e noite sin cesar choraba cal chorou Madalena na pasión. Señor, que todo podedes, pedinlle unha vez a Dios, daime valor para arrincar dun golpe cravo de tal condición. E doumo Dios que arrinquei, mais quen pensara. Despois xa non sentí máis tormentos ni souben que era dolor. Só pensou que non sei que me faltaba en donde o cravo faltou, e seica tive en soidades daquela pena. Bon Dios, este barro mortal que envolve o espírito, quen o entenderá, Señor? Teño un mal que non ten cura, un mal que naceu conmigo, e ese mal tan enemigo levará na sepultura. Curandeiros, ceruxanos, doutores en medicina, para esta enfermidade miña non hai remedio entre os humanos. Deixa, pois, de remexer con conciencia ou sin conciencia. Os libros da doce ciencia para mí han de ter. Que o dudás, duda non cabe, nesto que digo, doutores, aunque pese a amargores, cando non pasan con xarabe. Asanabos porque digo, verdás que sabes de sobra, pois a probar mansa obra, vele de curarme, amigo. O meu mal e o meu sufrir, é o meu propio corazón. Quitaimo sin compasión, despois facerme vivir.
a Rosalía. Rosalía, Rosalía, ¿quién me iba a mí decir que escribía una carta a una mujer que no vive? No me hubiera siempre presente desde que yo era pequeña, pues o meu irmán mayor cantaba poemas da terra. Dona de verras fermosas, dona de terra de sombras, dona de campás que doblan por la terra que deshonran. Cantas maguas esquecidas, por fin hoxe non é sombra. Y as verdas van polo vento, o vento que espalla as follas. Rosalía, Rosalía, nai, poeta, soñadora, quen me iba a min decir que escribiría unha carta a tan distinguida dona? É de tal atrevemento que penso rachar agora. Quedoche ben regalada de conocer a tua obra. Atentamente remato, poeta, nai, soñadora, de outro tempo, de outra obra, de outro lugar, de outra historia. Espantada, o abismo vexo aonde camiñando vou. Corazón, cando es tirano e es profundo meu amor, pois eu, sin poder conterme, nescoito máis que unha voz, e adonde ela quer que vaya, sin poder conterme, vou. Hoxe a noite des que durman, sairei polo ventanil, daránme as sombras alento e adiós casa onde nacín. Honra que tanto estimei, santidade do meu lar, polo meu amor vos deixo para toda a eternidade. Señor, daresme castigo, que o merezo, ben o sei, mas condéname, Señor, a sufrilo cabo dela. Victoria Montenegro, con Pollas Novas, que da o título a esta obra grande de Rosalía. Buenos días a todos. Pollas Novas, risa dame, ese nome que levas. Calceo a moura, ben moura, branca yo y se chama. Non Pollas Novas, ramallo, de toxos e silvas os, irtas como as miñas penas, feras como a miña dor. Sin olido nin frescura, bravas mágoas e feliz, sin agándala brotades, como non seres así. Eu quero o poema que Rosalía titulou Por qué, no que se reflite a fonda preocupación social que sempre digo Rosalía polos máis febles, máis desfavorecidos da sociedade. Por qué? Escoita. Escoita os alguaciles, andan correndo á aldea. Mais, como pagar? Como? Se un non pode ainda pagar a renda. Embargáronos todo. Que non teñen estas xentes conciencia, nin teñen alma. Quedaremos por portas, meus fillos das entrañas. Mala morte vos mate antes de que aquí enteredes. Dos pobres, os sentirvos, os corazós, calvate tristemente. María, se non fora porque hai un Dios que premia e que castiga, eu matara eses homes como mata un raposo ou unha galiña. Silencio, non blasfemes. Que este é un valle de lágrimas. Mais, por que a algúns lles toca sufrir tanto e a outros a vida entre contentos pasan? Agora, quedan recibindo Alba Villobre, Mar Bufones, en representación da Sociedade Cultural do Tilo, e eu tamén vou ler unha naquinha desta obra, que é Pra Habana. Venderon os bois, venderon as vacas, o pote do caldo e a manta da cama, venderon o carro e as leiras que tiña, deixaron o xollo coa roupa vestida. María, eu son mozo, pedir non me dado, eu vou polo mundo para ver de ganarlo, Galicia está prove, e a Habana me vou, adiós, adiós, prendas do meu corazón. Continúa o poema. Cando ninguén os mira, vense rostros nubrados e sombríos, homes que erran cal sombras golpexantes por veigas e campíos. Un, en riba dun cómaro, séntase caviloso e pensativo. Outro, o pé dun carballo queda inmóvil, coa vista levantada hacia infinito.
Algún cabo da fonte reclinado parez que escoita atenta un murmurio de auga que cae e exhala sordamente tristísimos sospiros. Van a deixar a patria, forzoso, mal supremo sacrificio. A miseria está negra en torno deles, ai, e adiante está o abismo. O mar castiga bravamente as penas e contra as bandas do vapor se rompen as irritadas ondas do cántabro salobre. Chilan as gaviotas, ala lonxe, moi lonxe, na prácida ribeira solitaria que convida ao descanso e aos amores. De humanos seres a compauta línea que brila o sol adiántese e retórcese. Mais preto, lentamente, as curvas sigue do murallón antigo do parote. O corazón apertase de angustia, óyense risas, xuramentos se oín, e as blasfemias se axuntan con sospiros. Onde van eses homes? Dentro dun mes, no cemiterio inmenso da Habana, ou nos seus bosques, ide a ver que foi deles. No eterno olvido, para sempre dormen, probes nais que os criaron e as que os agardan amorosas probes. Ánimo, compañeiros, toda a terra é de homes, aquel que non veo nunca máis que a propia. A ignorancia consome, ánimo, a quen se muda Dios o axude, a quen ora vamos de Galicia longe. Veres, des que tornemos, o que medramos os robres. Mañán é o día grande, amar amigos, mañán Dios nos acoche. Non sembraches alegría, no corazón o esforzo, e a campana harmoniosa da esperanza, longe tocando o morto. Vaise, e aquel vaise, e todos, todos se van. Galicia, sin homes quedas que te poidan traballar. Tes, en cambio, orfos e orfas, e campos de soledad, e nais que non teñen fillos, e fillos que non ten pais, e tes corazóns que sufren longas ausencias mortais, viudas de vivos e mortos, que ninguén consolará. E imos rematar xa este acto de lectura continuada cunha interpretación de Negra Sombra que fará Geno, noso veciño de Ferraz, xunto con Miguel, acompañando coa flauta pastoril. Un ano aquí antes, Geno tamén vai a dedicarlle unhas palabras que lle escribiu a Rosalía algúns días. Bueno, moi bons días, un placer estar esta mañana aquí. Tamén acompañado por un veciño amigo como é Miguel Bede. E eu, antes de rematar con Negra Sombra, quería lervos pois, unhas palabriñas que o outro día en Mugardos, pois no mural que a Asociación Cultural Apelón fixo en homenaxe a Rosalía, eu me encantou pasar por ali, que me convidaron a que mostraran as palabras do que eu sinto e penso sobre Rosalía. E lle puxen o seguinte: a ti, Rosalía, raíña das nosas verbas, verbas con moita morriña, morriña da nosa terra, terra de encanto e ledicia, ledicia de ser galego, galego de Rosalía. Rosalía, canto ben fixeches por a nosa nai Galicia.
Negra sombra que me asombra, pegos meus cabezales tornan facendo me thank you.